Para facer a miña mascarilla vou utilizar unha tea branca, unha plantilla de como querríamos a nosa mascarilla, un lápiz para debuxar na tea branca, despois unhas tesoiras para poder recortar a tea, e un fío branco e unha agulla. E despois, para facer o noso soporte das orellas, utilizo un fío elástico, co que empezo a facela e temos que coller a nosa tea branca e debuxar nela a nosa plantilla, que quedaría algo así, e empezo a cosela. Os bordes para meter o noso fío elástico e despois polo medio onde meterei un Kleenex para que a miña mascarilla poida ser reutilizada por min. E así quedaría o final a miña mascarilla. Espero que che guste.